Eu creo que hai que respetar o Parlamento e as actas dos parlamentarios. Eu creo que por primeira vez en 20 anos hai un presidente dunha comisión que expulsa nun espacio de 10 días a 2 diputados do mesmo grupo. Por primeira vez en 20 anos no Parlamento. Por primeira vez en 25 anos no Parlamento, no pleno do Parlamento se suspenden votacións cando non están os diputados que apoian o goberno. E por primeira vez en 25 anos no Parlamento se pospoñen as votacións cando non hai diputados suficientes para apoiar o goberno. Creo que este tipo de cuestións, este tipo de prácticas parlamentarias non fan ningún favor á democracia en Galicia, nin fan ningún favor ao Parlamento. Un acta de diputado ten un respeto. E hoxe os compañeiros na Comisión de Sanidade simplemente lle solicitaron ao presidente da Comisión que pedira disculpas por expulsar nos últimos 10 días a 2 diputados do mesmo grupo. Se negou a pedir disculpas. En un acto de respeto hacia o Parlamento, esos diputados consideraron oportuno abandonar esa comisión, na mentras o presidente desa comisión non pida disculpas por expulsar a 2 diputados do mesmo grupo parlamentario. E eu estou informado, lóxicamente, desa decisión. Me parece que é unha decisión de pedir simplemente respeto.